Bo día a todas e a todos. Antes de comenzar coa orde do día deste pleno ordinario de 25 de xuño, vai a intervir a presidenta de a Asociación Soga, dona María Jesús Monterde García, a que acompañan diversas persoas da asociación que ela mesma vai a presentar. Esta declaración institucional a que vai dar lectura é polo Día Internacional e a Semana Internacional de Concienciación sobre a sordocegueira, e esta declaración é apoiada por toda a corporación, por todos os grupos políticos que a conforman. Así que ten vostede o apoio de toda a corporación provincial, de todos os grupos políticos, e procedemos xa a declaración, dándolle as gracias polo enorme esforzo que fan por visibilizar e apoiar a inclusión e os dereitos de todas as persoas a participar na plenamente en todo o que ten que ver coa vida humana. Así que ten vostede a palabra, querida dona María Jesús Monterde. Hola, bo días a todos. En primeiro lugar, quero agradecer a Deputación Provincial de Pontevedra, a Carmela Silva, pola xestión, e sobre todo tamén a todo o Pleno, o todos os partidos, por este consenso. Oxe, acompáñame dúas persoas xordocegas, unha é oralista, que é chefa, que é a que está a miña esquerda, no fondo de roxo e demais, casualmente, pois está Lidia, que é xordocera, usuaria da lingua de signos. Queríamos, as intérpretes e guía intérpretes, evidentemente, mediadoras. Queríamos traer un pouquiño da heterosexualidade dentro da propia comunidade con diversidade sensorial, neste caso da sordocegueira, para que todos estean hoxe representados. Moitísimas gracias de verdade, porque sen isto nós non poderíamos avanzar. E paso á declaración institucional. Declaración institucional da Deputación de Pontevedra polo Día Internacional e a Semana Internacional da Concienciación sobre a Sordocegueira. O 27 de xuño celebramos o aniversario do nacemento de Helen Keller, unha das persoas con sordocegueira máis coñecida da historia. En 1985, o presidente dos Estados Unidos proclamou a Semana de Concienciación Helen Keller sobre a sordocegueira, e fixo un chamamento para que se realicen durante esta semana actividades de visibilización. A partir de entón, todas as organizacións especializadas en sordocegueira aceptaron o 27 de xuño como Día Internacional da Sordocegueira e a súa semana como Semana Internacional de Concienciación sobre a Sordocegueira. A iniciativa dunha entidade social pontevedresa, a nosa Organización de Diversidade Sensorial de Galicia Xoga, como membro activo afiliado á Federación Española de Sordocegueira, FESOCE, serviu para que o Congreso dos Diputados e Diputadas teña apoiado a declaración da semana do 27 de xuño como Semana de Concienciación sobre a Sordocegueira. Ademais, o Congreso fixe un chamamento ás administracións, entidades públicas, organizacións, medios de comunicación e a toda a cidadanía para que participen esta semana en cerimonias e actividades de visibilización da sordocegueira. A Deputación de Pontevedra é consciente de que a sordocegueira é unha discapacidade única con características e necesidades propias, que consiste na perda conxunta da capacidade visual e auditiva. Trátase dunha condición específica e non da suma da sordeira e da cegueira. Tampouco se trata dunha enfermidade, senón dunha condición que marca dun xeito moi significativo a vida destas persoas que a padecen. A vista de todo isto, a Deputación de Pontevedra acorda sumarse ao Día Internacional da Sordocegueira e a Semana Internacional de Concienciación sobre a Sordocegueira, expresando o seu apoio ás persoas sordocegas e ás súas familias e ás asociacións que traballan no seu apoio. Ademais, acorda iluminar en cor verde as fachadas do Pazo Provincial durante as noites que van dende hoxe, día 25 de xuño, ata mañán, do día 28. E con isto remato a declaración institucional. Moitísimas grazas a todos de novo por este consenso. Moitas grazas.
las gracias de nuevo. Creo que é unha obriga de todas as administracións públicas non solamente facer declaracións, senón tomar iniciativas para que as persoas sordocegas podan participar activamente en plenitude de dereitos. Creo que esta administración o fai, aínda que tamén é certo que cada día temos que ir implementando novas accións para garantir que isto sexa así. Quero de novo facer un recoñecemento a Xoga. Creo que está a xogar un papel fundamental para lograr que os dereitos das persoas sordocegas sexan unha realidade, que pasemos de as declaracións ás accións, e ademais o fan dun xeito que creo que a sociedade aplaude, que é a búsqueda de sinerxias, a búsqueda de vontades que se sumen. Así que moitísimas gracias por toda a labor que desenvolvedes, e estou segura que falo en nome de todos os grupos políticos. Queda aprobada esta declaración institucional e celebraremos o Día Internacional e esta semana tamén tendo moita presencia nas nosas redes as persoas sordocegas e os seus dereitos. Así que, grazas. Pois moi ben, unha vez que acordamos esta declaración, pasamos xa á orden do día deste pleno ordinario de 25 de xuño. En primeiro lugar, temos a aprobación do borrador. Sí, vamos a esperar a que... Ben, pois no punto 1, como decía, aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria do día 28 de maio de 2021. Hai algunha observación? Por lo tanto, entendo que aprobamos por unanimidade. Na parte resolutiva, no punto 2, aprobación da conta xeral da Deputación Provincial correspondente ao exercicio 2020. Algunha observación? Someto, por lo tanto, a votación a aprobación da conta xeral. Votos a favor? Votos en contra, abstencións. Queda aprobada por 16 votos a favor e 11 abstencións. No punto 3, delegación de competencias do Concello de Baiona na Deputación para desenvolver as facultades de xestión, inspección, liquidación e recadación do imposto sobre incremento de valor dos terreos de naturaleza urbana. Alguna observación? Entendo que votamos por unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. No punto 4, aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 1/2021 do Consorcio contra Incendio e Salvamento das Comarcas do Deza e Tabeirois, Terra de Montes. Alguna observación? Entendo que votamos por unanimidade. No punto 5, moción do Grupo Provincial do Partido Popular en relación á conectividade na provincia de Pontevedra. Quen teña... Tenga palabra o señor Domínguez para a presentación da moción. Ay, perdón. Tenga, espere un minuto, espere un minuto. Tenga palabra, señor Domínguez. Vale, muy bien. Muchas gracias. Muy buenos días, presidenta. Dice, bueno, Internet converteuse nunha ferramenta fundamental no noso día a día, eso sabémoslo todos, non? Sabemos que nos permite conectar con outras persoas, enviar correos electrónicos, buscar información, dispoñer de entretenimento, comprar de forma electrónica, acceder á banca, facer xestión de xeito telemático, etc. Pero tamén se convertiu nunha ferramenta básica
é indispensable para o ensino e, como non, tamén para as empresas e a súa competitividade. Fai 30 anos, cando empezaba isto de internet, pues, prácticamente había incluso escépticos e hoxe en día a maioría dos traballos depende xa desta ferramenta que é internet. Pero, aínda así, a día de hoxe, 30 anos despois de que empezase internet, temos como a banda ancha chega moi mal a moitos lugares da nosa provincia. Moitos concellos da nosa provincia siguen tendo a aspiración de ter unha internet de calidade, e cando vemos que en cidades xa se está plantexando o 5G, vemos como concellos da nosa provincia pois teñen unha calidade de internet moi baixa. Eso agrava aínda máis pois as desigualdades entre o urbano e o rural, xa que existe unha brecha digital moi importante entre o rural e o urbano. A necesidade de estar conectados a internet pois viuse incrementada neste último ano debido á pandemia, non? Vemos como as casas se converteron en escolas e como se convertiron tamén en oficinas gracias ao impulso do teletraballo e as clases online. Isto, unha vez máis, é un obstáculo para a xente que vivimos no rural. Unha desigualdade de oportunidades. As empresas que apostaron polo rural, as persoas que apostamos por vivir no rural, temos un agravio comparativo coa xente que vive nas cidades e quedou demostrado este último ano na pandemia co acceso a internet. Polo tanto, cremos que é fundamental dotar o rural dunha conexión a internet de calidade, porque vivir no rural non pode ser unha desventaxe. Hoxe en día, unha boa conexión a internet é tan importante como eran ter boas comunicacións ou como foi a luz ou a auga a principios do século XX. O acceso a internet máis rápido e de mellor calidade ten unha importancia crecente, non só pola competitividade empresarial, a innovación e a conexión territorial, senón tamén pola súa contribución á inclusión social e, en definitiva, a mellora da calidade dos nosos veciños para evitar despoboamento e mellorar o desenvolvemento dos concellos. Tendo en conta que as telecomunicacións son servicios de interese público, estando garantido o dereito de todos os cidadáns ao acceso de condicións adecuadas, independentemente da súa dispersión poboacional, da orografía e do relevo do territorio, e dado que os concellos, ou igual que o resto das administracións públicas, teñen a obriga de velar pola igualdade de oportunidades de toda a ciudadanía, e toda vez que se detecta que nos concellos desta provincia non existe despregamento de redes en moitos núcleos de población, principalmente nos concellos rural, o Grupo Popular da Diputación de Pontevedra solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, trasladar ao Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital a nula ou insuficiente conectividade en núcleos de población rural da provincia. Segundo, instar ao Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital para que no territorio galego e no marco das súas competencias priorice o despregamento da banda larga nas zonas brancas de entidades de población menos poboadas, así como nas zonas que non están catalogadas como zonas brancas na listaxe elaborada polo Ministerio, pero que de facto o son tamén. Así como que dote tamén de cobertura as zonas que non dispoñen nin tan sequera de servicios básicos de telefonía móvil, como áreas de maior risco de fenda digital, e teña en conta as achegas dos concellos como institución máis próximas á realidade e mellor conocedoras das necesidades do noso territorio. Terceiro, instar ao Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital para que no marco das súas competencias proceda a maior brevidade o despregamento de redes de banda ancha e telefonía móvil nos núcleos de poboación dos concellos da provincia para asegurar así unha correcta provisión das necesidades de comunicación propias, eliminar a fenda digital e as barreiras e desigualdades que xorden entre a poboación dependendo do seu lugar de residencia. Gracias, señor Domínguez. Señor Mosquera, tenga palabra. Agora sí, pero non era. Vale. Grazas, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Antes de nada, quería comentar un asunto que aquí neste pleno saleu varias veces que parece que había diputados e diputadas do PP que estaban pendientes de que se hablaba aquí máis de 30 anos. Non? Pois non, os 30 anos cúmplense o 17 de xullo. O sea que este é o último pleno. A partir do próximo pleno xa se poda decir que levo aquí máis de 30 anos. Digo por seu información e para que usen correctamente, porque sei que lles fa ilusión e que o sepan. Ben, con respecto a moción e o pleno,
Nos entendemos que o PP está aquí nesta diputación, está absolutamente encantado co goberno, non aplaude porque non lle deixan, porque senón aplaudirían o que está facendo. Non? O que estamos facendo é unha boa demostración, é este pleno nos trae dúas mocións, moción sobre a conectividade e outra sobre os indultos, ou seja, que non hai nada que impulsar ou que criticar que sexa da diputación. Creo que se entende moi ben. Creo que estando na diputación, supoño que o seu labor sería eso, asuntos da diputación, non trae ningún, supoño que, polo que se ve, porque están contentos e ven que se está facendo francamente ben. Grazas pola, vamos, por este apoio, non, que temos do Partido Popular en esta forma, non, que hai. Entón nos trae aquí dúas mocións que son de, xa digo, que non pouco teñen que ver con esta diputación. En esta en concreto, pois nos describe unha realidade que existe, evidentemente, está ben descrita, de que hai zonas do rural, tanto dos concellos rurais como non rurais, seguro que en Pontevedra tamén hai zonas do rural que teñen este problema, está perfectamente descrito, pero, como sempre, con unha liada, non? Sobre quen ten as competencias e quen ten que facelo, non? Que obviamente, por un lado están as concesións das empresas, por outro lado están as concesións, ou vamos, as competencias do Estado, e por outro lado, pois está tamén a Xunta, que ou ten o feito e ten anunciado que ia facer, pero ao final tampouco fai. Entón, é un bo, vamos, unha situación así moi propia, moi característica do Partido Popular aquí nesta institución de embrollar sempre cas competencias e facer, non darlle por un lado por outro, estamos moi, moi afeitos a ver como nas, por exemplo, cando se organiza unha estrada provincial, pois lle diga que é unha competencia municipal, entón que faga a diputación, bueno, en este caso creo que tiría algo de credibilidade a moción se que se centrara no que tiñan que centrarse, non tamén nas competencias da Xunta en que está a facer. Obviamente non o fai, polo tanto, pois non ten, perde toda, vamos, toda credibilidade, toda sustancia a moción, non? Pouco máis. Desde logo, así non lle podemos votar. Vamos a votar en contra, porque, xa digo, creo que quedou bastante explicado o que significa un diagnóstico correcto. Despois, a solución, pois, absolutamente nesgada, corrida cara, non, a, digamos, a deixar a Xunta fora das competencias e das obrigas e dos anuncios que fixo. Por lo tanto, así non lle podemos apoiar. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Señor López Font, ten a palabra. Gracias, presidenta. Buenos días a todas e a todos. Mi capacidad ou nuestra capacidad de asombro en este pleno sigue aumentando tal y como avanzan los plenos en esta legislatura, ¿no? Bueno, con esta moción el Partido Popular, señor Domínguez, llega tarde, como siempre. Estas son mociones fotocopiadoras, es decir, esto vale para la conectividad, para la siderurgia, para el petróleo, vale absolutamente para todo, unas mociones pro forma. Y digo que llega tarde porque, claro, es sorprendente que solo hace menos de un mes, el pasado 2 de junio, menos de un mes, el secretario de Estado de Telecomunicaciones e Infraestructuras Digitales estuvo en Galicia. Estuvo en Galicia y anunció un plan de despliegue digital en Galicia. Un plan instaurado dentro del plan estatal que pretende movilizar ni más ni menos que 2.000 millones de euros para la digitalización en España. Pero un plan de verdad, con cartos, no como los planes de la Xunta, que no tienen ningún tipo de dotación presupuestaria. Y lo que todos sabemos en Galicia, y apuntaba algo el vicepresidente, es que Antega, la agencia de la Xunta de Galicia, es la que no ha hecho absolutamente nada para este despliegue. La Xunta sigue atrincherada en un modelo antiguo de la ADSL y lo que sí es cierto es que las únicas inversiones que se producen en Galicia para el despliegue de todo lo relacionado con las nuevas tecnologías es la apuesta del Gobierno estatal. Desde el año 2013 se han invertido
102 millones de euros. Pero claro, el dato importante es que 80 millones de esos 102 han sido desde el año 2018. Y es que a mayores, en esa visita del secretario de Estado, se anunciaron 13, anunció él, claro, 13 proyectos pilotos en Galicia, de los que 9 son de esta provincia, con 9 millones de euros. Y entonces, claro, esto de instar, desde luego tiene cierta sorna, ¿no? Pero vamos a hablar en serio, si queremos debatir en serio sobre esto. Antega es literalmente un chiringuito digital de la Xunta en el que solo se han repartido 4 millones de euros. 4 millones de euros. Mientras que el programa estatal, y enfatizo lo de estatal, de banda ancha en Galicia, Pebanga, ha distribuido y tiene ayudas estatales por 13 millones de euros. Esta es la diferencia entre lo que se hace desde la Xunta y lo que se hace desde el Gobierno del Estado. Esta es la diferencia de cómo se utilizan los fondos estatales. Y, por lo tanto, lo que ha hecho la Xunta, insisto, desde ese chiringuito, es haber sacado una subvención que, encima, para error, solo le dio a un único operador. Las voces empresariales dicen que esta macrosubvención no ha servido, desde luego, para incentivar la competencia empresarial, ni mucho menos. Y, por lo tanto, nos encontramos en Galicia, es verdad, con zonas blancas que tendría que abordar Antega y que ciertamente no le está haciendo. Esa brecha rural de la que usted hablaba al exponer esta moción es literalmente responsabilidad de quien no hace absolutamente nada. Porque yo les hago una invitación. Vean la página web del Ministerio de Asuntos Económicos y Transformación Digital y allí verán en concreto 123 subvenciones a 41 concellos de esta provincia, 41 concellos de 61 concellos. Y allí está en un ejercicio de transparencia. Y sigo con la invitación. Vayan a la página de la Xunta de Galicia, Antega, y no comprobarán absolutamente nada de lo que se está haciendo. Primero, porque no se hace, y segundo, porque lo poco que se hace no se hace con transparencia. Con lo cual, esta es la diferencia. Diferencia que, además, el Gobierno estatal, a la hora de las subvenciones, distribuyó entre 4 operadores, lo que significa una mayor garantía. Pero, insisto, a 41 concellos. Y sirva como ejemplo, y es muy sencillo, y se encuentra entre nosotros el alcalde de Astrada, este recorte del martes pasado, que dice literalmente que Astrada terminará 2021 con 6.272 inmuebles con acceso a Internet de alta velocidad, con R, producto del plan estatal del que les hablaban. Por lo tanto, miren, llegan tarde, se quieren aprovechar de actuaciones que se hacen desde el Gobierno central y los responsables de la despoblación, los responsables de la brecha que existe entre las zonas rurales y las grandes ciudades son ustedes, porque parece que el Estatuto de Autonomía no existe. Gracias. Gracias, señor Font. Señor Domínguez, tiene usted la palabra. Bueno, vamos. Señor Mosquera, pues esperemos que no próximo pleno, xa que parece que é o que lle importa a vostede, nos invite a algo despois deses 30 anos de celebración do seu estado aquí na Diputación, porque vemos que despois, en canto á fenda digital que existe na provincia, pues vostede pasou máis ou menos culebreando de largo e non dixo nada, simplemente que íbamos a votar en contra porque o presentábamos nós, porque o presenta o Partido Popular, cando queda claro que a vostede realmente non lle interesa, parece, esa fenda digital que existe ahora mismo na provincia con respecto a Internet. E dice, señor Font, que chegamos tarde. Nos, o mellor, chegamos tarde. Vostedes non están no territorio onde deberían estar. Eu, hoxe, tiña un pleno extraordinario no Concello da Gañiza, co cual puden asistir, se houvese tecnoloxía suficiente para poder asistir. Pero, según o alcalde, pois non se poden celebrar os plenos telemáticos porque moitos dos concelleiros non teñen acceso a Internet de calidade para poder celebrar os plenos de forma telemática. Eso pasa no Concello da Cañiza. Entonces nós chegaremos tarde, pero vostedes non están onde teñen que estar. Reclamamos o Estado que cumpla co que ten que cumplir, porque a competencia das telecomunicacións é do Goberno Central.
é o Estado o organismo competente en materia de telecomunicacións e tamén quen conta actualmente cos fondos europeos para financiamento en posta en marcha destas actuacións. O Goberno central dispón de 4.300 millóns de euros con financiamento da Unión Europea para a extensión da banda larga, conectividade e 5G. É o Goberno central tamén o que establece as zonas de actuación. É o Goberno central quen dice onde se poden destinar os fondos públicos previstos para o despregamento das novas redes de banda larga. A Xunta reclama a Administración do Estado que inclúe a cobertura móvil, internet e voz no Servicio Universal de Telecomunicacións, porque tamén temos que ver que non só o internet, moitísimas zonas do noso rural non teñen cobertura de móvil. A Xunta de Galicia, co aval da Unión Europea e en coordinación tamén coa FEGAM, e tras autorización do Goberno Central, está levando a cabo unha convocatoria para dotar de cobertura de telefonía móvil aos entornos rurais de Galicia. Vostedes están en contra deso? Vostedes están en contra de que desaparezca a brecha digital que existe ahora mismo en todo o rural de Pontevedra? Gracias, señor Domínguez. Ten a palabra o señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Lamento non terme explicado suficientemente ben. Non é só que non coñeza ou non coñezamos, senón que incluso personalmente sufro a dificultade de conexión a internet, incluso de telefonía móvil. Pero xa se ve, creo que podem partir de eso, igual debín explicalo, pero o tempo non me daba, todos os detalles que despois explicou Carlos Fon. Estamos na liada de sempre, non que sea competencia de aquí e tal, ven o Estado anuncio, entonces ven o PP, como non está no Goberno do Estado, senón aquí traería unha moción dicindo que bueno é as hermanas carmelitas, non? Aquelas que nos llevaban de excursión, non para dicir que era a favor. Sempre é o mismo, é cansino, sempre é o mismo. En todo caso, quero dicir que non estamos preocupados por eso. É evidente que coñecemos a situación, é evidente, pero o que ustedes pretenden con esta moción non o compartimos. Está claro, non me leve de aí a deducir que estamos en contra da fenda digital, estamos en contra de rachar, de eliminar a fenda digital, nin nada neso. Non? Repito, que dixen antes, si todo o que ten que dicir o PP con respecto a este goberno provincial son estas cousas, entendémolo, creo que todo o mundo entende, como unha felicitación, cousa que lle agradecemos. Gracias, señor Mosquera. Señor Font, ten vostede a palabra. Mire, señor Domínguez, cariñosamente se han liado con esta moción e a usted le ha tocado el marrón de defender esta moción e non tiene ni pies ni cabeza. Porque no puede hablar de que no hay competencias en la Xunta de Galicia cuando en el 2011 le tengo que recordar que se constituyó Antega. Los estatutos de Antega, literalmente, dicen que tiene el objetivo de implantar una red de infraestructura moderna y sostenible que garantice la integración de Galicia en la sociedad de la información. Pero sí, desde el Gobierno central es únicamente desde donde se está haciendo algo. Mire, ¿sabe lo que decía la actuación estrella de Antega? Que iba a haber 30 megabytes por segundo para toda Galicia y que se iba a intentar que hubiera 100 megabytes para, en un futuro, la contratación por parte de los hogares. ¿Me quiere usted decir dónde está cumplido el objetivo de Antega? Y además, la directora de Antega decía y afirmaba asegurar que Galicia esté plenamente integrada en la economía digital. Pues mire, lo que han conseguido contraer esta moción, por eso decía lo de que se han liado, es que quede claro aquí que ha fracasado la Xunta de Galicia en materia digital. Y no deben de estar muy contentos hoy con ustedes en San Caetano por esta moción, como yo tampoco lo estaría, porque desde luego traer aquí este debate cuando con los datos que he dado, que no ha tomado usted en consideración, es el Gobierno central el único que está impulsando la agenda digital y que el fracaso de ese chiringuito digital de la Xunta de Galicia no hace absolutamente nada, pues claro, creo que es un debate que ciertamente
no les va a gustar a sus compañeros del Partido Popular. Desde luego, viven ustedes literalmente en los mundos de Yupi. Y esta moción, hay algo muy importante que yo quiero resaltar, y es que viene a demostrar que entregar fondos europeos a la Xunta es malo, y es malo porque no nos aseguramos de una buena gestión. Y lo que tienen que hacer los fondos FEDER es precisamente de convertir kilómetros y kilómetros en fibra óptica desplegada en el rural. Por lo tanto, me reafirmo en los datos que di anteriormente. Y además le invito a usted, aunque no me ha contestado a esto, a que haga el ejercicio de en dos pantallas de ordenador entrar en la página web del Ministerio y en la página web de la Xunta y ver la diferencia. Por lo tanto, ¿preocupados? Por supuesto que sí. Y desde este Gobierno provincial se está trabajando mucho en contra de la despoblación y a favor de suprimir esa brecha que hay entre la zona rural y las grandes ciudades. Y son ustedes, ciertamente, los que se lo tengo que decir coloquialmente, pero no se enteran, porque no saber las funciones que tiene Antega es muy grave. Gracias, señor Font. Para pechar lo debate, tenga palabra el señor Domínguez. Bueno, para finalizar, nos vimos aquí reclamándolle o Estado que cumpla cos compromisos do objetivo 2025 marcados pola Unión Europea, que é unha conectividade de alta velocidade para todos os principais motores socioeconómicos, que é unha cobertura de 5G sin interrupcións nas zonas urbanas e grandes vías de comunicación, un acceso á conectividade que ofreza polo menos 100 megabytes a todos os fogares europeos. Eso que vimos nos a reclamar aquí, que o Estado cumpla coas súas competencias, que para eso ten as competencias en telecomunicacións. E non sei se lle gusta máis ou lle gusta menos aos meus compañeiros ou a quen teña que gustarlle. O que sí sei é que eu veño aquí a defender a quen sí realmente lle ten que gustar, que son os nenos desconectados, que son as empresas desconectadas, que son administracións desconectadas. E digo que son desconectados porque hai unha gran diferencia entre o rural e as zonas urbanas. Nenos do rural non teñen o mismo acceso a internet que poden ter os nenos das zonas urbanas. Incluso, como decía o señor Mosquera, das mesmas parroquias de aquí de Pontevedra. Empresas que están no rural non teñen o mesmo acceso a internet que empresas que están en zonas urbanas. E incluso as administracións, como poñía o claro exemplo do Concello da Cañiza, non é o mesmo estar nunha zona rural que estar nunha zona urbana. Eso é o que vimos nos a presentar aquí. E vemos e defendemos a esa xente que por vivir no rural ou esta xente que decidimos vivir no rural non temos por que ter menos condicións de acceso a internet dos que viven nas cidades. Parece que eso a vostedes non lles importa. Parece que aquí vostedes, como presenta o Partido Popular e como ademais o presenta contra un goberno do PSOE, pois hai que votar en contra sin máis, sin entrar en consideración de si é realmente bo para os nosos veciños de toda a provincia ou non eliminar esa fenda digital que existe na actualidade. Ben, rematado o debate, sometemos a votación esta moción do Grupo Provincial do Partido Popular en relación á conectividade na provincia de Pontevedra. Votos a favor, votos en contra, queda rexeitada por 16 votos en contra e 11 a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, moción do Grupo do Partido Popular para exixir ao Goberno de España que respete as decisións judiciais e non conceda o indulto aos líderes independentistas cataláns condenados por decisión. Non sei quen tenga. Señor Marnotes, ten vostede a palabra. Sí, moitas grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Efectivamente, presentamos unha moción que se ditaminou tamén antes de que se producira o acordo do Consello de Ministros que valorarei agora no debate, que nos obliga a efectuar unha rectificación no apartado terceiro do acordo, onde dicimos instar o Goberno de España a respetar a independencia das diferentes institucións de Estado e as decisións judiciais, engadimos, e a non conceder o indulto, pedimos instar o rexeitamento o indulto. Sería esa rectificación que, en calqueira caso, non modifica o contido da moción, porque esta é unha moción en defensa da Constitución, en defensa do ordenamento xurídico, en defensa da separación de poderes,
en defensa do Estado de Dereito. É unha moción que presentamos como grupo político nunha organización política que non mudou de posición. Nunca, dende que se plantexou o debate con respecto aos sucesos ilegais que ocurriron no mes de outubro de 2017, o Partido Popular sempre tuvo a mesma posición que entón compartía o PSOE, que chegou a estar a favor, estiva a favor, do artigo 155 da súa aplicación, e que compartiu mesmo na campaña electoral na que Pedro Sánchez se presentou ás eleccións e de resultas da cual é presidente do goberno, no que tamén se mostrou favorable ao cumplimento íntegro das penas e contrario a conceder os indultos que daquela xa pedían, inda que non se arrepentiran. Estamos en contra e queremos manifestar o rexeitamento destos indultos como boa parte da sociedade española e tamén da sociedade pontevedresa, na que tuve unha ocasión de recoller sinaturas en cidades da provincia, tanto en Vigo como Pontevedra, en moitas localidades, de persoas que, independentemente da súa ideoloxía política, estaban en contra, están en contra de que se concedesen estos indultos a persoas que non é que pensen ou teñan ideas distintas, senón que actuaron cometendo delitos, incumplindo as sentencias judiciais, os pronunciamentos do Tribunal Constitucional, que tiña suspendido tanto a Lei de Transición á República como a propia convocatoria do referéndum, e deliberadamente, conscientemente incumpliron as sentencias judiciais, plantexaron un desafío, non a un goberno, a unha sociedade, non a unha administración, a todo un país. Lle plantearon un desafío ilegal, do que non se arrepenten e que mesmo agora, que unha vez que se concedeu este indulto ilegal, inda din que continuarán, non se arrepinten, que continuarán plantexando que volverán a facer, que o volverán a facer, volverán a plantexar, a aplastar a voluntade popular, a que é a que se recoñece na Constitución e no ordenamento xurídico, a vulnerar as leis e a provocar unha quebra do Estado de Dereito e da convivencia, porque iso é o que pasou aquí. Dice o Tribunal Supremo, cando se lle plantea a posibilidade do indulto: esta sala no puede hacer constar en su informe la más mínima prueba, el más débil indicio de arrepentimiento. El indulto se presenta como una solución inaceptable para la extinción de la responsabilidad penal. De hecho, expresan una actitud antidemocrática en que la propia conciencia y el compromiso social de cada ciudadano suscribe a pulverizar las bases de la convivencia, a convertir en ineficaces las resoluciones dictadas por los jueces y tribunales de un determinado territorio. Les obligan a soportar las vías legales de reforma del sistema jurídico y, en fin, a vulnerar los derechos fundamentales de aquellos otros ciudadanos que no comulguen con estos principios o con esta conciencia individual. Y la gravedad de este mensaje no se naturaliza calificando la movilización de una movilización pacífica, porque está fuera de cualquier duda que no fue pacífica ni fue democrática. Pues por esa razón, porque lo dice el Tribunal Supremo y porque no fue ni pacífica ni democrática, por esa razón el indulto es una infamia. Y nosotros pedimos que el Pleno se pronuncie en contra de él. ¿Alguna intervención más? No hay intervenciones, por lo tanto, someto a moción del Grupo Provincial del Partido Popular para exigir al Gobierno que respete las decisiones judiciales o rexeitamento o indulto, tal como mencionaba o señor Marnotes, que pretendía modificar o apartado 3. Así que someto a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Queda rexeitado por 16 votos en contra e 11 a favor. No, aparte, bueno, no punto 7 no hay asuntos fuera do día. Na parte B, parte de información y control, no punto 8,
dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de abril de 2021. Hai algunha observación? Queda enterado o pleno, polo tanto, no punto 9, dar conta do informe e memorando definitivo correspondente coa auditoría de contas da Escola Universitaria de Enfermería do exercicio 19. Algúnha observación? Queda enterado o pleno. No punto 10, dar conta do plan anual de control financiero auditoría da deputación a desenvolver durante o ano 21. Algúnha observación? Queda enterado o pleno. No punto 11, dar conta das resolucións presidenciais. Algúnha observación? Queda enterado o pleno e pasamos a rogos e preguntas. Agora? Agora sí. Bo día a todos e a todas, bo día, presidenta. Despois de que na comisión do pasado mes de xaneiro, na Comisión de Igualdade, preguntáramos pola avaliación do primeiro plan de igualdade da Deputación, queríamos preguntarlle se xa están rematadas as avaliacións anuais correspondentes ao ano 2019 e 2020 e se poderían facérnoslas chegar por escrito. Moitas gracias. Como xa lle informamos reiteradamente, o primeiro plan de igualdade está en vigor, polo tanto, temos un plan de igualdade, por certo, somos a administración de toda Galicia máis referente en todo o que ten que ver coa defensa das mulleres, como todo o mundo sabe, e a practicamos aquí. Estamos seguindo o procedimento que lle informáramos a vostede, en todo caso, lle enviaremos por escrito todos os avances que ten habido. Sí, hola, bo día a todos e a todas. Esta pregunta é para o concelleiro de Deportes, Gorka Gómez. Gustaríanos saber cando pensa vostede dar unha resposta á directiva do Club de Fútbol Chapela, ca que vostede se reuniu fai un mes para falar do mal estado no que se atopa o campo de céspede dese club de fútbol, para saber, están moi preocupados e queren saber exactamente cando vai a dar unha resposta e se lles vai vostedes a dar unha solución a un problema co que xa levan, bueno, pois bastantes meses. Moitas gracias. Anima vostede que lle diga a ese clube que nos pregunte, porque claro, é unha pregunta dun clube, en todo caso lle responderemos ao clube. Gracias. Rogo, pregunta máis? Sí, moi bons días, presidenta. En relación cas obras de renovación das instalacións de iluminación exterior financiadas polo IDAE, fixose unha pregunta no anterior pleno, na que a resposta foi que todo se estaba desenvolvendo con normalidade. Se ben, síguense no trasladando polos distintos alcaldes o malestar, xa que teñen que asumir unhos gastos por conceptos que eran financiables nesta convocatoria, polo que vimos a rogarlle que desde esta Diputación se asuman eses gastos cos que non contaban os concellos e que non foron incluídos nun proxecto técnico elaborado pola Diputación e que teñen que asumir ahora mismo os concellos da nosa provincia. Moitas gracias. Gracias a esta Diputación, os concellos da provincia que están recibindo moitos recursos para a eficiencia enerxética, en lugar de ter que por o 20%, que é o que lles correspondería se o pediran directamente, pois esta administración pon o 10%. Polo tanto, estamos a ser a administración que permite que os concellos teñan que adicarlle menos recurso. En todo caso, vou a escribir unha carta a todos os alcaldes e as alcaldesas da provincia de Pontevedra que solicitaron formar parte destes proxectos que a Deputación de Pontevedra presentou ante o IDAE, porque a nós non nos chega ningunha protesta ni ningunha cuestión das que vostede nos fai chegar. Polo tanto, eu non sei se que vostede imagina as protestas ou que llevan, fan a vostedes as protestas, e claro, así dificilmente se pode resolver. Sería moito máis intelixente que nos fixeran chegar a nos cales son as problemáticas que están a sufrir e que coñece vostede, porque nos non as coñecemos, porque non nos las ten feito chegar os concellos, todo o contrario, non?
De feito, repito, son millóns de euros e nos poñemos centenares de millóns de euros para facer posible que teñan que aportar menos os concellos. En todo caso, xa lle digo eu que imos enviar unha carta a eses alcaldes e alcaldesas aos que vostede fala, que parece ser que a vostede lle fan chegar cuestionamentos para que nos expliquen a nos directamente e ver si podemos chegar a algún acordo ou facilitar todavía máis do que xa estamos facilitando esa eficiencia enerxética. Pois ben, rematado a orden do día, quere decir algo, señor? Sí. Vou a darlle a palabra ao señor Mosquera. Ten a palabra. Gracias, presidente. Non, é preocuparme pola situación da señora Pardo, porque creo que está confinada, pero polo que estou vendo, como non sei se terá fiebre ou non, digo, vamos, que en todo caso desexarlle que non colla COVID, que non sea grave, que poida asistir presencialmente canto antes, non? Muchas gracias. No, solamente estoy esperando una PCR. Entonces, por posible contacto, y me dijeron que mientras no tuviese la PCR hecha, pues que no saliese, que tenía que esperar el resultado. Pero gracias por la preocupación. Pues deseando que se sea negativa a PCR y que, en todo caso, si no fuera así, pues sea algo muy menor y se recupere, levantamos o pleno de este xuño de 2021.